un telescopio de radio. Como mirades, dinos que hai algo moi interesantes no centro e despois podedes mirar tamén ao redor. Entón, pois estamos aquí na Terra, temos unha atmósfera que está moi ben que este aí, porque sin atmósfera nós non poderíamos estar aquí, pero o que fai esa atmósfera é que dende a Terra podemos mirar as ondas visibles, que son as que estamos acostumbrados na maioría dos telescopios aquí na Terra, e tamén, como mencionamos, podemos mirar as ondas de radio. Todas as outras ondas que se emiten no universo son absorbidas pola atmósfera, entón temos que subir en riba desa atmósfera para poder ter esa información. Así é como empezamos a ter estos telescopios espaciales máis arriba da atmósfera que nos están dando un montón de información acerca do universo. E, bueno, fai moito tempo poderíamos ter ese coñecemento da atmósfera, pero non sabíamos como chegar alá arriba, non? O mismo que non se sabía como poderíamos voar, non? No principio do siglo XX, os hermanos Wright fixeron o primeiro avión, e agora todos voamos, e despois, no 1957, lanzouse o primer satélite ao espacio, Sputnik. Entón, disa forma, xa se supo que poderíamos ir máis arriba do espacio. En paralelo vou a mencionar unha cousa que, como sabedes, nós estamos feitos de materia e de enerxía, pero agora sabemos que eso é solamente un 5% do que hai aí. Hai un 95% que ainda non sabemos o que é, que chamamos materia oscura, enerxía oscura, que se está a ver para descubrir o que é. Unha das persoas que mostrou que había algo aí que non coñecíamos foi esta astrónoma Vera Rubin. Ela estudiaba esas galaxias, miraba os brazos desas galaxias e miraba como se movían, como de rápido se movían. A expectativa nesas observacións era que cando estuveras indo moi lonxe do centro da galaxia, cando xa non había máis mateira, esas curvas de rotación empezarían a ir máis e máis despacio. Mirades ali no gráfico, basado no que podíamos mirar das estrelas, se esperaba que esa rotación sería máis lenta chegado a un determinado momento. Mirades aí o que se observa cando observamos no radio. Ela estudiou moitas galaxias, viño dicindo pois o gas non va máis despacio, sigue indo igual de rápido. Entón, iso é indicación de que hai máis materia aí ao redor desas galaxias, este halo de materia que non sabemos o que é, que parte desta materia oscura que fai que as curvas de rotación sigan máis lonxe do que se esperaba. Entón, bueno, podemos observar desde o espacio, creo que todos os que estades aí sabemos deste telescopio, o telescopio Hubble, que mira o universo principalmente no visible, como nosos ollos, pero ten a ventaxa de estar arriba da atmósfera, entón non ten moitos dos problemas que temos con esa atmósfera. Xa leva no espacio máis de 33 anos. Como sabedes, cando se lanzou o espello non estaba ben, hubo que ir a arreglar o espello, a poñerlle gafas. Eso foi outro avance, non? Que se foron astronautas a poñerlle o espello, entón os astronautas poderon volver outras 4 veces a cambiarlle os instrumentos por instrumentos máis especializados ou máis novos, non? Hai moitas investigacións que fixo Hubble, ainda está facendo, increíble ciencia. Eu aquí só vou a mencionar unha delas, que é o campo profundo de Hubble. Este é un trozo do ceo moi pequeno e tan grande como un sello, si sabedes os que eran os sellos cando mandábamos cartas. Cando miramos ese pedazo do ceo dende a Terra, cos telescopios na Terra, está oscuro, aí non hai nada. Entón, pensábamos que sabíamos que aí non había nada, pero para comprobar que efectivamente non había nada, fíxose esta observación co Hubble, que foron máis de 11 días observando esa parte do ceo, esta imaxen que tivemos combinando todos os datos. E como mirades aí, miles de obxetos que son galaxias, que están por aí de distintas formas. Podedes mirar algún delas moi bonitas, espirais, outras están de lado, solo parecen como barras. Entón foi novamente o feito de que o Hubble
Hubble estaba encima da atmósfera e que tiña un espello que podía mirar moi ben, que nos deu este novo conocimento que non sabíamos. Pero despois do Hubble se decidiu que habería outro telescopio especial. Estos son telescopios que se van propoñendo cada 10 anos en Estados Unidos, que son telescopios que necesitan, queren descubrir o que os astrónomos consideren que é máis importante, pero que normalmente necesitan desarrollo de moita tecnoloxía para poder estudiar os seus obxectivos. Este é o telescopio espacial James Webb. James Webb foi o administrador da NASA cando se foi o programa Apollo de ir á Lúa. El foi moi importante para decir que a NASA non só debería facer a exploración espacial humana, pero que tamén tiña que facer telescopios e exploración para estudiar a nosa Terra e para estudiar o universo. Este telescopio quería mirar obxetos moi lonxes, as primeiras estrelas e galaxias que se formaron no universo. Entón, para poder coller esa luz tiña que ter un espello moi grande, pero aí temos un dos problemas, que o que lances ao espacio ten que entrar dentro do cohete que vas a lanzalo. Se non podes facer algo máis grande porque non o podes meter. Entón, eso foi unha das tecnoloxías que se diseñaron, que como mirades aí, teñes o espello moi grande, pero que está feito de 18 espellos máis pequenos, que poderíamos doblar para que entraran dentro do cohete. E unha vez que estuveramos no espacio, abrilos e alinealos. Tamén mirades aí, a luz entra no espello grande e rebota e vai ao espello secundario. E claro, o espello secundario non pode entrar así aberto, había que dobralo tamén, e despois a luz vai do espello secundario ao centro, e nesa parte negra no centro é onde está o espello terciario, que leva a luz aos instrumentos. Os instrumentos están montados na parte de atrás. A outra cosa que queríamos é que para poder mirar esa luz de esos obxetos tan primordiales, esa luz vai viaxando nun universo que, como dixemos, estáse expandendo. Levan miles de millóns de anos viaxando. Entón, o que fai o universo que se expande é que estira a luz. Entón, xa non está no visible, pero a estirala móvese ao infravermello, infrarroxo. Entón, este telescopio ten que observar nesa longitude de onda. Se pensades no infravermello, calor e a luz, sempre digo cando estades mirando esta película que de noite non se mira nada e a xente ponxe esas gafas, entón podes detectar o calor, o corazón, o que sexa das persoas que están ao rededor, inda que estén detrás dun edificio, poden saber que ali hai alguén. Pois esta é a mesma idea, vamos a detectar o calor, pero claro, para poder detectar ese calor tan débil, temos que enfriar os espellos e os instrumentos casi ao cero absoluto. Fixemos iso gracias a ese parasol que mirades aí, que é tan grande como un campo de tenis, é como unha sombrela de playa, e os instrumentos e os espellos van estar na parte oscura, e así vanse poder enfriar. Pois moi ben, este é un modelo deste telescopio, non é de verdade, é un modelo que se fixo para cando estábamos construindo este o Centro Espacial de Goddard da NASA, onde estou basada eu, e aquí tendes unha parte moi pequena do equipo que traballou neste telescopio, que no seu momento chegaron a ser 20.000 persoas. E, bueno, estos son os instrumentos do Webb, ten 5 instrumentos. Este telescopio é unha colaboración internacional. 2 dos instrumentos veñen da Axencia Espacial Europea, na que participa España, e mirades aí o NIRSPEC e o MIRI, que mirades aí son deles. 2 de instrumentos son a colaboración da Axencia Espacial Canadiense, que son os que están arriba, o instrumento de guía e o NIRIS, e outro instrumento, a cámara NIRCam, é a contribución de Estados Unidos. E aquí están todos os instrumentos montados na componente que temos para montalos. Xa podedes mirar un pouco que fai falta moito conocemento, inda que parece que están postos aí sin ningún, simplemente postos, están realmente moi ben alineados, porque cada un deles ten que estar precisamente onde debe estar para recoller a luz que lles vai vir do instrumento máis grande.
E aquí temos os espellos xa montados, os instrumentos estarían na parte de abaixo, o espello secundario aberto. E, bueno, non vamos a falar moito disto, pero cando lanzas algo ao espacio, a parte peor do viaxe vai a ser o lanzamento, porque ese cohete vai a sacudir o que leves dentro un montón e vai a facer moito ruido. Entón, ten sempre que facer probas de vibración, probas de acústica, probas de comunicacións para saber que o que vas a mandar vai a sobrevivir o lanzamento. E despois o que vas a lanzar ao espacio vai estar no vacío e a temperaturas moi frías. Nós non podemos construílo desa maneira, nós construímos o que estamos a lanzar a temperaturas normales e con aire. Temos equipos moi grandes de xente que sabe como modelar, que si, como cando pons algo no conxelador, sabedes que lle cambian as propiedades, pois o mismo, dinnos alinea as cousas desta forma na temperatura ambiente que cando se enfríe van se mover e van a quedar como teñen que quedar. Pero eso teñes que demostralo. Entón, mirades aquí unha cámara moi grande, xa podedes mirar a xente pequeniña de abaixo, mirar esa porta nun lado, esta cámara de Houston, a mesma cámara onde se faceron as probas do Apolo cando se foi á Lúa. Entón, podemos meter os instrumentos e os espellos dentro desta cámara. Isto é unha parte pequena da cámara, esta cámara cubre 8 pisos. Ali podemos facelo vacío, enfrialo, comprobar que podemos alinear os espellos e que podemos operar os instrumentos como se estuéramos en órbita. E aquí tedes o telescopio xa integrado co seu parasol, xa mirades que os espellos están doblados como teñen que estar para poder entrar no cohete, e tamén vamos a ter que doblar ese parasol. Ese parasol está feito, ten 5 capas, está feito de un material especial que se chama Kapton. No lado que este mirando o sol vai a chegar aos 75 grados centígrados. Esa parte vai a estar sempre mirando o sol e a terra, e os espellos e os instrumentos van a estar sempre á sombra, no outro lado, e así poden chegar ás menos 230 grados centígrados, que é como o que necesitamos para que o podamos operar. Entón, este traballo de facer un instrumento web foi de 20 anos. Aquí os vou mostraros este vídeo cando xa está todo feito e vamos a ir ao lanzamento. Mirades como está moi ben dobladiño, temos un transporte especial para levar o web. Mirades aquí a xente especializada neste transporte en montalos. Isto en Los Ángeles, onde estábamos nese momento, e vamos a ir a Guayana Francesa. Este é o camión que nos vai levar. E, bueno, eu tive a sorte de estar ali, foi un momento super emocionante. Eu seguín este telescopio por moitas partes. Mirades como de despacio vai este transporte. A xente vai andando, faise de noite para que non haya tráfico, xa acordado que isto que vamos a facer. Mirades Los Ángeles desde arriba. Chegamos pola mañán para ir a Guayana Francesa, en Sudamérica. Vamos a ir nun barco que podedes mirar no lado de aí un trociño do barco que foi moi grande. Entón, bueno, é outra cosa que quero dicir. Cando a xente pensa en traballar na NASA, claramente pensase nos astronautas, no programa de ir á Lúa, tamén se pensa na ciencia, nos astrónomos, moi ben, pero xa mirades agora que na NASA traballan equipos de mecánicos que teñen que facer o que vamos a construir, equipos de electrónica que teñen que facer as conexións, de óptica, de transporte, como estades mirando, xente que sabe moi ben como operar as cámaras frías, o sea, casi calquer ciencia, calquer cousa que vos pode gustar é necesaria para facer un telescopio espacial que vai a facer ciencia. Entón, eso como que si queredes chegar a NASA non teñes que ser solo astronautas e astrofísicos. E, bueno, tendes aquí este telescopio viaxou moito, non só en Europa,
Europa e en Canadá, pero dentro de Estados Unidos. A parte do mapa, mirades onde está o centro de Goddard, onde puñemos os instrumentos e os espellos. Despois fomos a Houston, que a parte de abaixo que mirades aí no mapa, este transporte, e despois fomos a Los Ángeles, onde estaba o bus, ese parasol tan grande, e ese transporte fíxose con ese camión, a caixa no que levamos o telescopio especializada, facémolo nun avión militar, como mirades aí, que entra todo pola atrás, e despois o transporte final, que foi de Los Ángeles a Guayana Francesa para o lanzamento, fíxose neste barco así de grande. E bueno, o lanzamento final foi o 25 de decembre do 21, e o mellor regalo de Navidades que todos os que hemos traballado ali tivemos. Quero mostraros un pouquiño como foi ese día. Aquí é para que mirades como de grande é un cohete Ariane 5. Estamos subindo pouquiño a pouco, mirando como vai o cohete para chegar á parte de arriba, que é onde está o que vas a lanzar ao espacio. Aquí tedes o web dobladiño como ten que estar. 15 pisos, e aquí novamente un equipo especializado que sabe como transportar e montalo. Teñen un traxe especial, son os que van a por o combustible tamén, que é a última cousa que se fai antes do lanzamento. Aquí temos o que vai a protexer o telescopio mientras cruza a atmósfera. Aquí tedes listo o día de lanzamento, uns días antes, que se vai movendo pouquinho a pouco. Isto está acelerado. And we have engine start. And liftoff. Décollage. Décollage, liftoff from a tropical rainforest to the edge of time itself. James Webb begins a voyage back to the birth of the universe. Bueno, este foi un momento super especial para todos nós, porque foi a culminación de moitos anos de traballo. Para min foi ainda máis especial porque a NASA fixo a transmisión en inglés, que é outro que mirades tamén, claro, a Axencia Espacial Europea fixo en francés, pero a NASA tamén fixo a transmisión en español. Podedela encontrar en YouTube se queredes, chamase Desplegando el Universo. Eu tuve a sorte de ser a presentadora. Eu estaba tamén despois na Guayana Francesa para facer as probas de apoio. Puden facer a transmisión tamén. Aí teño un compañeiro do cohete Ariane 5, e para mí foi moi especial porque sabía que a miña familia dende Galicia estaba mirando a transmisión, que era máis ou menos a 1 hora española. Estaba a miña nai e a miña familia. A miña nai non fala inglés. Entón para min era especial poder estar sabendo que eu estaba falando, que me estaba mirando. Entón creo que é unhas navidades que nunca olvidarei. Pero bueno, ese lanzamento foi fenomenal. Estamos a 1 millón de kilómetros da Terra, 4 veces a distancia da Lúa, nun lugar especial que se llama Punto Lagrangiano 2. Tardamos un mes en chegar ali. Aquí quero mostraros, aquí está como lanzamos, con todo moi ben recollido para entrar no cohete, pero entón tiñamos que abrilo. Mira, aquí vamos de camiño, estábamos no centro de operacións en Baltimore, e mirades como temos o panel solar, que como collemos a enerxía, timos unha batería que nos dura por unhas 8 horas, pero despois necesitamos ese panel solar para poder funcionar. Mirades aí como se despegou a antena co que estamos comunicándonos coa Terra para darlle os comandos, e mirades como pouco a pouco vaise abrindo e vaise desplegando ese parasol. Estas probas traballamos 24 horas, pero facíanse de día, e cada día facíamos unha das partes deste desplego. Tiñamos moitas cousas que desplegar e moitos mecanismos que tiñan que abrirse, e se algún deles fallaba, habría sido un fallo da misión. Se non podemos abrir o panel para podernos enfriar, e se non podemos desplegar este espello secundario que mirades agora, non poderíamos operar o instrumento, non poderíamos facer nada. Entón era cada día un día moi emocionante, comprobando que os plans dese día funcionaban,
moi contentos e despois volver ao día seguinte para comprobar que o seguinte tamén pasaba. Entón, este telescopio é moi especial, non só na parte de astronomía que vamos a mirar, pero na parte de tecnoloxía, porque demostrou que podemos levar ao espacio cousas grandes que podemos abrilas unha vez que estamos ali. Unha vez que se desplegaron o parasol, sabíamos que estaba ben porque tiñamos a telemetría e podíamos mirar que os espellos e os instrumentos estaban empezando a enfriar. Entón sabíamos que estaba indo ben. Entón encendimos os instrumentos, entón fixemos a imaxen cando estuvemos listos da primeira estrela. E mirades aí no que é o lado, na parte de arriba, cando puxemos unha estrela e o que recibimos foron 18 estrelas, no? Porque cada un dos espellos facía unha foto. Entón, tuvemos esos espellos poden moverse na parte de atrás, podemos alinealos, mover un dos espellos e mirar que estrela se movía, sabíamos, entón esa estrela pertenece a ese espello. Hasta o final, poder formar a imaxen que mirades ali, que son todas esas 18 estrelas no orden en que están comparadas cos espellos. E despois empezamos a movelos, mirades que non están ben enfocadas, para mover todas as estrelas a posición central e poñelas ben enfocadas. E mirades aí a imaxen final, unha imaxen final que é moi especial. Esta estrela fíxose, é unha estrela normal, pero fíxose famosa porque foi a que usamos para alinear os espellos de web. Mirades xa aí nesa imaxen, esos puntiños que mirades detrás son unhas 250 galaxias que atopamos inmediatamente. Mentres estábamos comisionando, comprobando que estaba todo ben co telescopio, os que estábamos traballando ali xa sabíamos que iba a ser algo moi especial, que estaba observando increíblemente. Na parte de abaixo quero mostraros os trociños do ceo que miran cada un dos instrumentos de web. Esa imaxen demostrou que todos os instrumentos estaban listos para empezar a ciencia. Bueno, aquí nada, para mostraros, eu considero-me moi afortunada de haber podido seguir este telescopio a todas as partes e de ainda estar de apoio nas operacións. Bueno, é unha pregunta que me fan a veces, como comunicamos con este telescopio? Pois usamos a red de espacio profundo da NASA, que ten principalmente 3 antenas, unha delas está en Estados Unidos, outra está en Australia e outra, creo que xa sabedes, está en Madrid. Esa red é a que xa se fixo cando fomos á Lúa, e así podíase comunicar cos astronautas daquela e agora con todos os telescopios que lanzamos a espacio profundo, co rotación da Terra, sempre estamos conectados a un desas antenas para poder comunicarnos e recibir os datos. E moi ben, pois lanzouse o telescopio. Esta foi a primeira imaxen oficial que se publicou, que foi no ano 22 ou 11 de xullo, foi publicada polo presidente Biden de Estados Unidos daquela. Podedes mirar aquí esta imaxen, mirades ao lado a pequeniña que se ve, é a mesma imaxen con Hubble, porque está mirando no visible, e esa imaxen o que temos con web, porque pode mirar máis lonxe, pode mirar para atrás e recoller todos os obxetos que están aí, todas as galaxias. Esta imaxen fíxonse solo en 12 horas, é moi rápido, pode facer cousas increíbles. Podedes xa mirar aí non só un montón de galaxias, pero xa mirades esas que están distorsionadas, que é unha cousa que nos vai axudar web, que, como dixo Einstein, cando temos unha galaxia que está moi detrás e hai moita masa enfrente, a luz da galaxia que está detrás vaise doblar. Entón, estas cousas alargadas que mirades son en realidade a mesma galaxia que está na parte de atrás, torce a luz. Os astrónomos que traballan neste mundo lexano aprenden un montón gracias a estos datos. E, bueno, recórdame, Xacobo, por favor, que si tedes cuestións que podedes ir poñendo na chat de YouTube e iremos contestando a final. Entón, que é outra cousa que nos dá esta imaxen, e vamos a falar un poquinho, podemos mirar elementos nesas galaxias. Neste caso temos exemplos de oxígeno e de hidrógeno.
mirando dónde aparecen esos elementos podemos saber como de lonxe está a galaxia que estamos mirando. En esta primeira imaxe de Webb, xa xe tiñan galaxias as máis lonxas que conocíamos hasta entón, que mirades ali, máis de 13.000 millóns de anos. Dende entón, xa temos nos 2 anos e medios de operación, temos as galaxias máis xóvenes que se formaron 500 millóns de años despois do Big Bang, temos as estrelas máis lexanas, os cúmulos de galaxias máis lexanos, o sea, Webb sigue encontrando esos obxetos primordiales e xa nos está dando información que non tiñamos para entender como se formaron esas galaxias, como evolucionaron para chegar a unha galaxia como a nosa, na que vivimos. E aquí tendes, pois, un dos exemplos, se pensa que as galaxias formanse en cúmulos, que se empezan a interaccionar unhas con outras, e este un dos cúmulos máis lexanos que conocemos solos uns 600, 700 millóns de anos despois do Big Bang, que efectivamente os astrónomos que miran ese mundo lexano poden usar estes datos para entendelo mellor. Aquí, que é outra cousa, falamos un poquinho antes, que nos dá o infrarroxo, o infravermello. Aquí tendes unha imaxe, neste lugar sabemos que se están formando estrelas e se están formando planetas, é un lugar onde hai moito gas e moito polvo, e cando miramos co visible, a imaxe de Hubble é unha imaxe increíble, pero non podemos mirar esas estrelas e esas galaxias. E mirades no outro lado a imaxe de Webb, donde grazas a poder estar mirando no infravermello, efectivamente podemos mirar o que está pasando ali nesta formación. Por que queremos estudiar iso? Porque queremos saber como se formou a nosa estrela, o Sol, e como eventualmente se formou un planeta como o noso. Entón, sabemos que as estrelas teñen unha vida parecida a nosa, non? Unha estrella vai a nacer, formas en un lugar donde hai polvo e gas que empeza a ir indo arredor, empeza a compactarse, a colapsarse, entón ese gas, ese polvo, empeza a xuntarse gracias á gravedade e chega un momento cando ten a suficiente cantidad de material para empezar a formar a fusión nuclear, empezar a brilar como unha estrela. Entón, esa estrela empeza a brilar, empeza a quemar o seu hidrógeno, quema o hidrógeno, fai luz, enerxía, como o noso Sol, é o que está facendo o noso Sol, e converte o hidrógeno en helio. Cando xe acabe o helio, vai empezar a quemar o helio e facer outros elementos, carbono, nitróxeno, outros elementos, pero chegará un momento en que se lle acabe o combustible, non ten máis gas. Nese momento, unha estrela como o noso Sol vai convertirse vai expandirse e formar unha gigante roxa. Eventualmente, cando se acabe completamente, vai expulsar todo o seu material e formar unha nebulosa planetaria e vai a morrer. Convertirase nunha enana blanca. As estrelas que sexan moito máis pesadas que o noso Sol, 10 veces, 100 veces máis pesadas, brillan moito por menos tempo e cando morren van a explotar nunha supergigante e van a facer unha supernova. A supernova é unha explosión increíble que vai a ser unha estrela nova que vamos a mirar por unhas semáns, por un mes, e que despois vaise apagar. E ao acabar, esas estrelas grandes van a convertirse nun burato negro ou van a convertirse nunha estrella de neutróns. Unha estrella de neutróns é a estrella que ten a maior concentración de materia que conocemos no universo ata agora, que non é un burato negro. Entón, claro, eso é o concepto que sabemos, que se sabe agora na astronomía, pero que nos permite facer Webb é coller datos de cada unha desas fases. Entón, aquí tendes a imaxe que se publicou o ano do lanzamento de Webb. Esta é unha zona onde se están formando estrelas como o noso Sol. Aquí se están formando estrelas dese tipo de masa, hai 10 ou 12, e podedes mirar como xa empezan a brillar, ao mesmo tempo que brillan, empezan a expulsar o material ao seu lado, empuxalo da zona cercana a delas, pero compactándolo noutras zonas, e causando la que está empezando a brillar
esta estrela, unha vez que está empezando a brillar como parte do seu nacemento, vai a emitir un montón de enerxía. Esa enerxía son esos jets que podedes mirar ao lado, que van a iluminar todo o gas a seu alrededor. Pero tamén podedes pensar que esa estrela pode ter planetas a seu alrededor que se están formando, materia que se está acumulando, que non van a ser suficiente para poder empezar a brillar como unha estrela, pero que se van a convertir en un planeta. E podedes pensar que ese planeta pode ter unha atmósfera, pero que estos jets de energía da estrela que se está formando pode destruir o planeta que se está formando aí ou eliminar a súa atmósfera. Entón é moi importante para entender como poden formarse esos planetas e como poden sobrevivir a formación estelar. Aquí tedes todas estas imaxes de web, unha nebulosa planetaria, a nebulosa do Anillo. Aquí hai unha imaxe con un dos instrumentos de web, que é un instrumento MIRI que pode mirar máis lonxe, pode chegar hasta as 25 micras. No outro lado, a imaxe co instrumento NIRCam, que pode chegar ás 5 micras. Esta é unha estrela, isto que lle va a pasar a noso Sol, vai expandirse expulsando todo o seu material, cubrirá a zona onde está a Terra e Marte, o sea que nese momento pois a Terra deixará de ser. O Sol leva a mitad da súa vida brillando, 5.000 millóns de anos, ainda lle quedan outros 5.000, pero eventualmente convertirase en un obxecto así. E aquí temos no outro lado un tipo de estrella moi especial que se chama a Wolf-Rayet. Este tipo de estrela é unha estrela moito máis masiva que o noso Sol, que se ha quedado sin combustible e está a punto de explotar e convertirse en supernova. Claro, para nós, decimos, está a punto, as vidas das estrelas son miles de millóns de anos, entón non sabemos exactamente o que quere decir a punto. Sabemos que está a punto de facelo, pero non sabemos, poden ser moitos anos, non? Aquí temos un resto dunha estrela que explotou fai moito tempo como unha supernova. Isto é o material que deixa a seu alrededor. Como estábamos facendo nesas explosións das estrelas, é como forma materiales moi pesados que quedan flotando por aí. Cando se fagan as seguintes estrelas, fanse con esos materiales que xa se formaron nas estrelas anteriores. Esta estrella é a nebulosa do Cangrexo. Mirando as crónicas de astronomía, se sabe que esta estrella, que agora miramos así, estos restos, explotou no ano 1054. Hai crónicas daquela fecha dicendo que había unha estrela nova que apareceu no ceo que despois desapareceu. Entón, sábese que esa foi esa supernova que agora podemos seguir estudiando como vai evolucionando. Por que queremos saber como se forman e morren as estrelas? Porque as estrelas fan os elementos dos que estamos feitos nós. As primeiras estrelas no universo estaban formadas solos de hidrógeno e de helio e un pouquiño de deuterio. Esas estrelas non había outros elementos naquel momento. Entón, os planetas que se formaran alrededor delas non tiñan os elementos que necesitamos para a vida como conocemos agora. Entón, tuveron que pasar moitas e moitas xeneracións de estrelas para poder chegar a formarse todos os elementos que conocemos agora na tabla periódica, desos elementos nos que estamos formados nós. Entón, cando se di unha cousa moi bonita é que nós estamos feitos de estrelas, eso é totalmente certo, non? Que os elementos que temos en nós foron gracias a todas esas estrelas que podemos estar aquí. E, bueno, formamos as estrelas e queremos ver como se forman os planetas ao seu rededor, non? Aquí tedes unha estrela, Fomalhaut, a imaxe de un lado é a imaxe que conocíamos hasta que se lanzou web, e sabemos que hai esa capa de polvo de gas na que se formou a estrela e despois ao seu rededor, gracias a ese polvo e ese gas tamén se van a formar os planetas. Tiñamos aí un círculo dese polvo e gas e mirades a imaxe que nos dixo, que nos deu web, e mirades aí todo o resto de gas e polvo que está aí, non? É aí onde se están formando planetas. É moi interesante porque as zoas que miredes que xa non parece que están máis limpias, probablemente hai un planeta aí, porque o planeta cando se forma e vai rotando
dan indicación de que aí efectivamente hai un planeta que xa está formado, non? Entón, este tipo de estudios é o que se necesita estos datos para os astrónomos que traballan na formación de planetas para que podan validar as súas teorías. E bueno, por que queremos encontrar planetas alrededor de outras estrelas? Probablemente se faláramos fai 50 anos ou así, eu podería preguntaros se pensabas que había planetas alrededor de outras estrelas. Algúns de vos diríades que sí, outros quizá que non, pero agora xa sabemos que sí, que efectivamente quizá todas as estrelas teñen planetas. Hemos buscado, hemos encontrado moitos, seguimos buscando, seguimos encontrando, pero claro, eventualmente nós queremos encontrar planetas como a Terra, non? Entón, sabemos estudiando o noso sistema solar que hai unha zoa especial onde se dá a vida. Esa zoa ten que ser unha na que haya agua líquida. Pensamos, para a vida como a que conocemos necesitamos agua líquida. Se os planetas están moi cerca da estrela, sabemos no noso sistema solar que non teñen agua, e se están moi lonxe son planetas gaseosos, moi fríos, onde non hai vida. Entón hai esta zona verde, esta zona de habitable. E claro, ahora estamos a ver se podemos encontrar planetas nesa zona que teñan señales de vida, ¿no? que poder ter unha atmósfera que se miramos dende arriba se parece á atmósfera que miraríamos na Terra, que ten auga, metano, dióxido de carbono. Este é un sistema solar moi bonito que se chamase TRAPPIST-1, que a súa estrela é unha estrela máis fría que o noso Sol, é unha estrela roxa. Pero ten 7 planetas rocosos. O Webb está empezando a observar cada un desos planetas, observou o planeta, os dous máis cercanos ao centro, o B e o G, non teñen atmósfera e son planetas moi quentes, que xa se esperaba, pero bueno. Agora xa colleu os datos do planeta D, que o está observando os astrónomos que o están estudiando, ainda non sabemos os resultados. Pero o Webb vai observar cada un desos planetas e mirar se algún deles pode tener unha atmósfera como a atmósfera da Terra. E bueno, sabedes que podemos mirar a luz cando pasamos por un espectro, por un prisma, divide e podemos mirar os seus componentes. Se esa luz ven dunha estrela e estás tocando un planeta que teña unha atmósfera, neste caso Marte, que ten unha atmósfera de metano, o que vai a pasar é que a atmósfera dese planeta vai a absorber un da luz da estrela. E cando o pasemos por un prisma e fagamos o espectro, vamos a observar que hai unha parte que falta, unha parte negra. Esa parte negra corresponde neste caso no metano e así sabemos que a atmósfera dese planeta ten metano. É así como se fai un poquinho observando atmósferas de outros planetas, que é algo que pode facer Webb, para saber que é o contenido desas atmósferas. E bueno, o Webb quería mencionar brevemente que tamén pode observar o noso sistema solar. Aquí tendes todos os planetas que estén máis alá da Terra. Non pode mirar no outro lado. Mirades aquí 4 imaxes dos nosos planetas gaseosos do Webb, que son moi especiales. Podemos mirar as auroras boreales de Júpiter, podemos mirar Saturno. Mirade aquí os planetas máis lonxes do noso sistema solar, Urano, Neptuno, que non sabéis se sabíades que teñen anillos tamén. Por exemplo, os anillos de Urano, facía moito tempo que non nos mirábamos dende aquí. A última vez que se miraron foi gracias a outro telescopio, o Voyager 2, cando pasou por ali. E bueno, non teño tempo hoxe de falar do que estamos aprendendo dos planetas no noso sistema solar. Pero sí, quería mostraros iso, porque nesta búsqueda da vida estamos buscando planetas que podan ter auga. Sabemos que algúns das lúas dos planetas no noso sistema solar sí que teñen auga. En este caso, a lúa de Saturno, sabemos que está formada, esa lúa é un universo helado, ten a superficie súa está conxelada, pero se pensa que ten un océano líquido debaixo. Efectivamente, Webb fixo observacións mostrando que hai algunhas partes da corteza onde está escapándose a auga. Mirades como esa auga se distribuye a medida que esa lúa dá voltas alrededor de Saturno. Unha forma para estudiar como esa
esa auga pode distribuirse nun sistema planetario. E bueno, como atopamos planetas? Pois quero mostraros un pouquiño unha forma que temos de facelo, é o método de tránsito. Si estamos mirando un sol e temos a sorte de que os seus planetas pasen por diante, podemos estar observando a luz desa estrela e cando lle pase o planeta por diante, vai quitar un pouquiño desa luz. Entón, podes mirar aí no gráfico como podemos mirar que lle pasou un planeta, baixoulle a luz e gracias a esa baixada de luz podemos entender se ese planeta é grande, pequeno, se ten moitas cousas dese planeta. Entón, ese é un método que se ha usado e gracias a ese método agora coñecemos pois 5.500 planetas. Con ese método e outros que conocemos exoplanetas, planetas alrededor de outras estrelas. Pero outra forma de encontrar planetas é se podes de alguna forma quitarlle a luz á estrela. Eso chamase un coronógrafo e aquí vemos un exemplo gracias a web onde podedes mirar na imaxen onde está a estrela. Entón podemos tapar a luz da estrela e entón atopamos este obxeto ao seu alrededor que é un planeta, non? Entón hai varias formas de intentar buscar estos planetas alrededor de outras estrelas. Podedes pensar que os primeiros planetas que se encontran son os planetas máis grandes, como Xúpiter e Saturnos, porque tapan máis luz e porque están máis lonxe da estrela e son máis fáciles de detectar. Pero claro, nós os planetas que queremos detectar son os planetas como a Terra, que están máis cerca e son máis pequenos. Aquí hai un modelo de como sería o noso sistema solar desde lonxe se o levamos máis lonxe. Podedes mirar aí, eu tapo a luz da estrela e podedes mirar que Xúpiter e Saturno podo encontralos moi ben, pero aí están Venus e a Terra. Podedes mirar que son moito máis pequenos, máis difíciles de encontrar. Marte é incluso máis pequeno, apenas brilla. Pero se tapo moito da luz da estrela, tampouco vou a poder mirar a Venus e a Terra, non? Entón, estas son tecnoloxías que se desarrollan cada vez máis e que sírveme de introdución un pouquiño ao seguinte telescopio que quería mencionar, que é o telescopio espacial Nancy Grace Roman. É o telescopio no que teño a sorte de estar traballando agora, a igual que seguir traballando no web. Este é un telescopio moi bonito, é o primer telescopio espacial con nombre de muller. Nancy Grace foi a primeira muller científica na NASA, xefa científica na NASA, na época en que se estaba construindo o telescopio Hubble. Entón, chamase, ella foi moi partícipe nese telescopio, chamase a veces a nai do Hubble. Este telescopio ten dous instrumentos que un deles vai a permitirnos facer unha imaxe do universo 100 a 200 veces máis grande da que pode facer o Hubble. Mirades aí estas imaxes espectaculares que temos do Hubble, son en realidade trociños do ceo moi pequenos. O web pode facer un 3 desas imaxes pequeniñas, gracias, se usamos máis dun dos instrumentos. E podedes mirar o que nos vai a dar o Roman. Isto vai a ser moi importante porque miramos estas zoas do ceo do universo que son moi especiales que hemos estado falando, pero non sabemos como de comunes son. Se fago unha imaxe así de grande encontrarei moitas delas, moitas destas interaccións. Entón é o que necesitamos, non facer estos mapas mirando máis lonxe do universo. Pero outro instrumento que leva o Roman é un coronógrafo especial que para intentar buscar planetas, como miraches no vídeo, para intentar encontrar planetas como a Terra e o Marte. Cando Roman este no espacio, agora conocemos 5.500 planetas, cando este Roman ali vamos a encontrar 100.000 planetas. Eso é o que necesitamos para poder encontrar un planeta como a Terra. E bueno, vamos a lanzar no 2027, entón quero mostraros este vídeo na Cámara Limpia de Goddard. Este é o Centro Espacial de Goddard, onde traballo. Esta cámara onde poñemos as componentes mentras o estamos construindo para mantelas o máis limpo posible. Mirades aí a antena que se va a comunicar Roman, mirades a estrutura onde se van a pôr os instrumentos.
todo está chegando, temos todas as componentes nesta cámara especial e agora vamos a empezar a montalo e facele as últimas probas, a proba fría. Aí mirades o panel solar, aquí mirades onde vai ir o combustible e aquí como vamos a movelo, as ruedas de reacción e as distintas componentes nesta cámara especial onde estamos traballando agora. Mirades os paneles de filtros nesta cámara tan especial na parte de atrás. E bueno, isto para que estedes pendientes porque empezaredes a oír moito deste telescopio que o lanzamento é no 2027, o sea que estamos casi aí. E bueno, pois eso foi telescopio. Sei que quero mencionar brevemente xa para acabar outra cosa moi bonita que é a volta á Lúa, non? Creo que como sabedes, fomos a primeira vez á Lúa no Apolo 11, xulio de 1969, fomos outras 5 veces á Lúa, Apolo 13 é o que conocemos todos gracias á película de Houston temos un problema. Mirades aí esta foto tan especial que demostra, inda que estamos buscando outros mundos habitables, que sería outro telescopio para outra conversación outro día, mirades o noso planeta, que demostra o especial que é o noso planeta, é o único que conocemos ata agora, que ten vida como a nosa e que ten auga líquida e que temos que cuidar moito, inda que estamos intentando ir ao espacio e onde temos que vivir. E bueno, a NASA ha decidido que vamos a volver á Lúa, esta vez o programa chamase o programa Artemis, a compañeira de Apolo, xa se fixo o Artemis 1, que demostrou que podemos, temos o cohete para lanzalo, o ano que vene será o Apolo 2, que vai levar astronautas e vai a dar a volta á Lúa, non vai a parar ali, e o Artemis 3 será o que xa aterrice na Lúa, e esta vez vamos a quedarnos na Lúa, vamos a coller os minerales de ali, e vamos a facer unha estación espacial ao redor da Lúa, e de ali para poder aprender como ir a outros lugares máis lonxes, como pode ser Marte. Entón tamén seguro que escoitades deste programa no ano que ven o seguinte. E bueno, iso é o que os quería contar, aquí outra imaxe de web de un montón de galaxias que son moi bonitas, aquí o sello que se fixo no Estados Unidos para conmemorar o gran éxito deste telescopio. E isto era todo o que os quería contar, grandes pinceladas hoxe, e moitísimas gracias pola vosa atención. E agora creo que vou mirar un poquinho algúns das preguntas que teñades empezar a contestar. Vamos a ver. Moi ben. Moi ben, primeiro teño aquí algunha de Marta, que de San Rosendo. Canto tempo tárdase en construir unha nave espacial? Que materiais usades? Metais? Bueno, unha pregunta moi boa, Marta. Pois depende moito da nave espacial que estés facendo. Hai naves espaciales que se fan nuns meses, que son os satélites máis pequenos. Non falamos moito, pero claro, hai moitos satélites que se usan para observar a Terra, que nos permiten os nosos teléfonos, ¿no? Ter o GPS, hai naves para observar o Sol e planetas do sistema solar. Entonces, poden ser meses e é un satélite pequeno. Os que estamos falando agora son anos. No caso destos telescopios novos que teñes que inventar as tecnoloxías, poden ser 15-20 anos. Falei dous deles, agora estamos empezando outro novo que é o telescopio de mundos habitables que se lanzará en 20 anos. O sea que podes mirar que hai un montón. Os materiales, sí, é moi importante. Úsanse... Falei de que cando lanzas algo ao espacio teñes que entrar dentro do cohete, pero tamén teñes que pensar que o cohete só é capaz de levantar un certo peso. Entón, cando vas a lanzar algo ao espacio, sempre estás buscando materiais que sean o máis lixeiro posible, non? Hai materiales especiales que faz tamén para ir ao espacio.
bueno, pois aluminio, falei aí Kapton, outros que son compósitos, cerámica, hai moitos, pero son diseñados que pesen pouco, e tamén se é un instrumento que vai operar moi frío, buscas un material que intente cambiar o menos posible cando cambias a temperatura, porque eso vai te garantizar ter menos problemas, no? Cando llevas cambiando a temperatura. Entón, hai moitas consideracións para escoller os materiais, e hai xente dedicada a materiais tamén, claro, cando digo que lanzar algo ao espacio requere moitos conocementos. Moi ben, outra pregunta que é por que non hai luz ao redor do Sol? En realidade sí que hai luz, o que pasa é que cando miramos o Sol miramos a parte máis brillante, pero o Sol está emitindo enerxía por todas partes. De feito, ten neutrinos que están pasando por nós, estamos aquí falando, esa luz, esa enerxía do Sol ven a noso alrededor. Na luz visible non o podes mirar, que é a limitación que temos coa nosa atmósfera e cos nosos ollos. Pero vou aproveitar isto para recordaros a todos que no ano 26, en agosto, vai haber un eclipse solar total que se va a poder mirar dende o norte de Galicia. Entón é unha oportunidade espectacular. Tedes que ter gafas especiales para mirar o sol, pero vai a ser total se estades na parte norte de Galicia. Vai a atravesar toda España hasta as Baleares, non? O sea que hai outros lugares onde miralo, pero cando sexa a totalidade, podedes quitar as gafas e vades poder mirar a corona do Sol, que é algo que é o borde moi quente do Sol, que non podemos miralo normalmente, non? Mirando o Sol. Vamos a ver, outra pregunta de San Rosendo. Canto combustible úsase no lanzamento dun cohete? Outra pregunta moi boa. Pois non sei a cantidade, pero é unha das, non me acordo de cantos miles de litros, pero é unha das cousas que teñes que ter en conta, non? Podes levar unha certa cantidade que vai a contar para o peso, que dixen antes canto podes levar, e despois vas a usar ese combustible para chegar a onde teñas que chegar. Pero despois necesitas ese combustible para facerlle correccións ao teu cohete, a túa nave a lo largo do tempo. Entón, é unha das cousas que che vai a limitar canto tempo podes estar no espacio. No caso de Webb, a nosa misión tiña que durar 5 anos, era o requerimento, 10 anos era o que esperábamos, o lanzamento de Ariane e as correcciones de órbita que se fixeron foron perfectas. E agora temos combustible para 25 anos, o sea que esperamos que o Webb dure ali muitísimo tempo. Vamos a ver outra pregunta. Bueno, un pouco filosófica. Como sabemos que non hai outro universo? Bueno, pois, se eres física teórica, hai algúns que están preguntando que quizá hai outro universo paralelo, que pode haber moitos universos, non? Eu non estou especializada niso, eu o que quero entender un pouco o noso universo, que como mirades é moi grande, hai moitísimo que aínda non sabemos del. Bueno, pois os físicos teóricos despois xa poderán avanzar máis se pode haber universos paralelos, que sí que hai teorías que se postulan dese modo, non? Entón penso que vos, a xente xoven, podedes avanzar todos esos conocementos. E outra pregunta, pensas que hai vida noutros planetas? Gustaríache viaxar ao espacio? Bueno, ata agora, como he dito, non temos constancia de que haya vida noutra parte, pero eu penso que, como mirades, hai miles de millóns de billóns de galaxias, penso que hai planetas, estrelas e planetas nelas. Eu penso que sí que hai vida, inda que aún non sabemos onde, pero tamén é verdade que se pensades para chegar
a unha vida como a que conocemos nós tamén é moi especial, non? Poderíamos non estar aquí se se deran outras circunstancias de como se formou o noso planeta. Entón, inda que é moi especial formarse a vida como a que conocemos, eu quero pensar que sí, que hai outra ali. A mí sí que me gustaría subir ao espacio e mirar a Terra dende arriba. Agora xa se está empezando un poquinho máis a facer estos lanzamentos para outros astronautas máis normales, pero como pode ser a xente, ainda estamos moi lonxe de que podamos facelo nós. Pero penso que debe ser moi bonito, inda que non é fácil ir ao espacio. Se falas con calquera astronauta, o viaxe alá arriba non é bo para o noso corpo, é difícil, pero debe ser moi bonito poder mirar a nosa terra dende alá. O sea que, bueno, seguimos esperando. Moi ben, outra pregunta de Rafael Dieste do Instituto. Para que queremos ir a ver o universo? Bueno, esta é unha pregunta filosófica. Eu penso que os seres humanos somos exploradores, sempre hemos querido aprender, queremos conocer a nosa terra, queremos conocer o noso corpo, tamén queremos conocer o que está aí, non? Gracias a intentar observar ese universo hemos mellorado un montón de cousas na terra, non? Que agora estamos usando. Entendemos de moitas enerxías, de moitos materiais, de moitas formas de comunicarnos. Entendemos que nos damos a volta ao sol e non é o contrario. Entón penso que unha parte de ansia nosa que é unha forma que temos de aprender máis e de continuar evaluando, non? Entón é a observación da alá que nos beneficia aquí na Terra. Esa é a miña opinión. Outra pregunta, hai telescopios maiores en construcción? Bueno, mencionei o que estamos facendo o Roman, que non é tan grande como Webb. Creo que ata agora non hai outro que sexa tan grande como Webb, pero ten uns detectores moi especializados para facer o que dixen, poder mirar un campo máis amplio. Pero xa estamos empezando no telescopio que agora se chamase o do Mundos Habitables. O telescopio do Mundos Habitables vai a ser máis grande que Webb e vai a utilizar un coronógrafo, aquilo que falamos de que se pode observar planetas máis avanzado que o que vai a demonstrar o telescopio Roman. O sea que o de Mundos Habitables usa tecnoloxías que xa habremos desarrollado e vainas avanzalas máis. Por que? Porque o telescopio de Mundos Habitables, para aquela, queremos ter 25 candidatos, polo menos, de planetas arredor de outras estrelas que pensamos que poden ter vida. Quérense observar con ese telescopio para confirmar se teñen vida. Entón, vais dando avanzando pasos, non? Para ir avanzando o que queres conocer. E despois hai moitos outros telescopios que se están facendo para estudiar o noso sistema solar, o Sol e as lúas dos planetas, pero ningún deles é tan grande como Webb foi ata agora. Moitísimas gracias, que os gustou decidesme aquí na chata. Alégrome moitísimo. Eu penso que todos os que estades escoitando, todos os que vades a levar o relevo, todo o que os estou contando agora, todas estas cosas que non sabemos, sodes vos os que os vades a buscar a resposta e os que vades a usar estos telescopios increíbles e construir os seguintes. Moi ben. Outra pregunta. Sempre me preguntei, se a nosa estrela ten planetas e hai miles de millóns de estrelas, por que pensar que esos planetas era unha idea tan rara? Tens toda a razón, pero, bueno, é a mentalidade de cada vez, non? Eu penso antes de que superamos voar, antes de que houbera avións, hai unha frase moi típica que se decía que si fóramos a voar, pois teríamos alas, non? Entón, eu penso que cada vez teñes unha cousa que pensas que non é posible
E de aquelas, como se supo que era moi difícil que se formara a Terra e que non encontrábamos vida en ningún doutros planetas do noso sistema solar. Entón, creo que se pensaba que quizá era moi difícil que existira, pero tens toda a razón, que ahora que sabemos que hai tanto ali fora, probablemente sí que hai. Vamos a ver. Vamos a ver. Cal é un descubrimento importante en tanto a concepto que fixo o web? Bueno, hai, como creo que enseñei que na astronomía hai moitos campos, entón web xa está empezando a mostrar cousas que moi importantes en todos neles, no? Pero por mencionar web, eu estudio máis galaxias e o mundo, o universo lexano, pois web xa encontrou, hemos dito, as galaxias máis novas ata agora. E xa esos datos están mostrando que esas galaxias están moito máis formadas así de cedo do que se pensaba nos modelos que había de formación de galaxias. Entón, os teóricos que fan esos modelos teñen agora datos para decir, bueno, pois parece que as galaxias se formaron moi ben, moi pronto, xa se miran buratos negros moi pronto, entón ainda non se sabe que se forma primeiro, o burato negro ou a galaxia, e como se formaron tan pronto. E tamén hai uns desas galaxias que teñen un montón de estrelas, non? Entón, web xa está poñendo retos que é o que se necesitaba, non? Había teorías de formación de galaxias, de formación de estrelas e de planetas que non tiñan datos para comprobar si se teñían que mellorar. E agora a web xa está empezando a dar esos datos. Tamén atopou a estrela máis lonxa, que a mí pareceme increíble poder encontrar unha estrela gracias a ese efecto de lente gravitacionales, unha estrela así tan temprana. Bueno, o sea que penso que se lle preguntaras a distintos científicos que traballen no web, cada un deles daríache unha resposta distinta. Ten en conta que web solo leva 2 anos e medio de operacións, entón vai a ser, eu penso, increíble o que nos enseñe. Moi ben, aquí outra pregunta, desde Lamas de Castelo. Por que os espellos do James Webb son dourados? Que boa pregunta, efectivamente. Os espellos do web están feitos de un material especial. Falábamos antes un pouquiño do material, é un material que chamase berilio, polo que dixemos antes, porque o berilio funciona moi ben a temperaturas frías, cambia moi pouco cando estás frío, é un material moi lixeiro, inda que é un material malo para nós, é venenoso, temos que ter cuidado cando traballamos con el. Pero teñen encima do berillo, teñen unha capa moi pequena dunha pelota de tenis que cubre todos os espellos de ouro. E iso é porque o ouro refleja moi ben a luz infravermella. Entón, por exemplo, na nosa casa, os espellos que temos na nosa casa están cubertos de aluminio, de plata. Por qué? Porque o aluminio e a plata reflejan moi ben a luz visible, que é a que temos nos nosos ollos. Se os nosos ollos poderan mirar no infravermello, todos os espellos da nosa casa serían de ouro. Entón, esa é a razón polo que os espellos de web son así de bonitos. Moi ben, pois non sei se hai máis preguntas, se queredes escribir no chat, se non, pois xa está. E, bueno, decir que foi un placer, que espero que mirar algún de vos na NASA ou na Axencia Espacial Europea, se eso vos gusta, ou na Axencia Espacial Canadiense.
Vale, aquí hai outras preguntas desde Lamas de Castelo. Como chegaches a traballar na NASA e non noutro lugar? Bueno, eu sempre digo, gustábame moito o ceo de noite, non? Eu vivía nas aforas de Vigo e fascinábame miralo. Eu non sabía que había unha carreira que era astronomía. Entón, cando xa me enterei, xa empecé con astronomía. Eu creo que foi pouco a pouco, non? Como decisións que vas facendo, no? De traballar na universidade, de empezar a traballar en telescopios espaciais, despois de chegar a Canadá empezar a traballar neste telescopio. Pero sí que é verdade que o sea, o que quero dicir que si queres chegar a onde ti queras, traballar onde queiras, creo que si traballas con esa idea, sí que podes chegar. Sí que é certo que necesitas moito traballo, o sea, eu digo que traballei e sigo traballando moitas horas. Entón teñes que demostrar, no que sea que estés facendo, teñes que demostrar que o podes facer ben, que o faz ben. Si traballas nun equipo, que todos traballamos en equipos, que o equipo pode confiar en ti, que si diseches que vas facer unha cousa, faz o que diseches que lles guste o teu traballo, non? Entón, no meu caso, creo que sempre ao ir traballando, pois miran que traballas ben e claro, vas avanzando. Despois a outra cousa é non ter medio ou non ter aceptar cambios, non estar asustada cando estás nun lugar, en unha carreira, surge unha oportunidade en outra parte que sempre che dá un pouco de medo, pois aceptar esos retos e seguir pa diante. Entón, eu penso que foi un pouquiño a pouco, e non foi unha trayectoria directa, pero bueno, vas facendo cousas bueno, cheguei así. Bueno, o traballar nos dous instrumentos que son a contribución de web foi moi importante porque eu cheguei a ser a xefa técnica ou xefa de sistemas desos dous instrumentos. Reuníamos coa NASA a menudo para falar deles e gustoulles como traballaba e tuveron confianza en min e por eso pude traballar con eles. O sea que reflexa un pouco como o traballo que fagas. Moi ben. Aquí está outra pregunta. ¿Cuál es el satélite artificial que ha recorrido más distancia y cuánta ha recorrido? Bueno, hai o satélite, penso que o satélite artificial que leva máis recorrido foi un dos primeiros que se lanzou, que é o Voyager. Ese lanzouse, non me acordo agora, pero fai, non sei, un montón de tempo, 50 anos, non quero dicir a fecha exacta, pero saliu, está ao borde do noso sistema solar. Pasou todos os nosos planetas do sistema solar e sigue no seu camiño. Un dos satélites, hubo dous, Voyager 1 e Voyager 2, foi un dos primeiros que fixo unha foto da Terra dende lonxe para que se pudera ver que era un planeta azul. Entón, ese foi o primeiro que se lanzou despois dese Sputnik, un dos primeiros. Dende entón, claro, hai moitos outros que están, pois, orbitando a Terra, non? Que se cambian periódicamente para as comunicacións, etc. Pero, bueno, ese é o que me ven á mente que lerei un pouco máis del, agora que gracias á túa pregunta acórdome de Voyager. Vale, esa foi a pregunta, el que ha recorrido máis es ese Voyager. Vamos a ver. Hai outra pregunta aquí, por que a NASA ten tanto prestixio en la astronomía? Eu penso que é verdade que a NASA é un centro moi especial, eu penso que é un pouco como han enfocado o seu traballo, non? É un centro que ten xente moi boa en moitos campos, que tamén colabora, claro, coa Axencia Espacial Europea, canadiense, a Axencia Espacial de Japón, hai moitas moi boas. Penso que quizá a NASA tamén ten esa parte especial de haber ido á Lúa, ¿no? De haber aceptado ese reto.
e haber desarrollado ese programa espacial, no? E seguilo continuando. Bueno, eu penso que astrónomos, hai moi bons astrónomos en todas partes, hai moi bons astrónomos en España, hai moitas colaboracións no web, traballan moitos astrónomos españoles que teñen colaboracións con astrónomos de outras partes do mundo, non só de Estados Unidos e de outras partes. O sea, que podes facer boa astronomía e bo traballo en moitísimas partes. Podes colaborar con astrónomos da NASA, o sea, que hai moitas cousas que van a dictar en que lugar vas a traballar, pero eso non ten que dictar o traballo que vas a facer. Podes facelo moi ben e ser conocido en moitas partes. Cal é o obxecto que máis lonxe se descubriu? Bueno, pois eu penso que son, agora, gracias á web, son esas primeiras estrelas e primeiras galaxias que son as primeiras que se formaron 600 millóns de anos despois do Big Bang, que web seguirá. Eu penso que mirar os primeiros obxectos que van a ser os máis lonxos vai a ser o web, porque está diseñado precisamente para iso. Eso non quita outros satélites como o do COBE, de descubrimento do radiación de hondo microondas, non? Que ese realmente é o que mira máis lonxe, porque pudo descubrir este remanente de calor que está no universo, que demostra que o Big Bang sí que ocurriu. Despois, claro, satélites que non sean como web, teñes despois os que poden observar o Sol, e poden observar planetas, lunas no noso sistema solar, no? Que miran cousas con un gran detalle. Bueno, non falamos, claro, os satélites que poden ir á superficie de Marte, que os que irán á Lúa, que estos poden observar cousas con moitísimo detalle, pero en canto a lonxe, pois precisamente para o que se diseñou o web. Bueno, aceptar cambios, efectivamente, sí que non tengades medo, ánimo para adiante coas vosas carreiras, non vos desanimedes, porque penso que todos temos días e semanas e meses que non son doados, pero así é como se aprende. Non vos desanimedes, tirar para adiante, que sodes o futuro, non? Vos sodes a xente xoven os que vades facer os novos grandes avances en moitos campos. Entón, pois, moitísimas gracias a todos por compartir este tempo comigo.